Situación moi difícil a que aínda viven moitas persoas. O Día Sen Fogar chega como unha reivindicación a un dereito que debería ser de todos. Cáritas Interparroquial de Arousa elixiu este xoves para sair á rúa e denunciar que aínda hai moitas persoas que necesitan axuda. É que nos comprometemos a que non haya ningunha persona sin fogar. Pero bueno, levamos 25 anos e algo se vai sensibilizando, pero bueno, nos queda moito. O acto centrouse na lectura dun manifiesto, así como nunha pequena exposición que se situou no interior da pequena carpa instalada na coñecida Praza Vilagarcía. Hoxe o que fixemos aquí na Plaza de Galicia foi un manifiesto que a esta hora, ás 12 da mañá, se está facendo en toda España, con motivo de o Día das Persoas sin Fogar. O Día das Persoas sin Fogar se van celebrar o día 26, o 26 de novembro, o domingo, é o verdadeiro día, pero hoxe todos vamos a ler o manifesto. E fixados que coincidencia que este ano se cumplen 25 anos. 25 anos dese. O sea, antes se chamaban persoas sin teito, pero claro, como vimos que a persona sin fogar é moito máis que sin teito, porque pode estar con un teito, verdad, pero non ter fogar. É dicir, nos referimos a o que está vivindo de ocupa, nos referimos a persoas sin fogar, o que está vivindo nunha caravana, o que está vivindo nun coche, o que está vivindo, bueno, o que está vivindo xa na rúa, pois que desgracia ten, eso xa é dramático. Bueno, e entonces o sin hogarismo tratamos desde Cáritas sempre manifestarnos para que a xente se solidarice con eles, a administracións teñan en conta a todas as persoas, porque non teñen nada, porque a non ter fogar. O presidente da entidade en Arousa sinalou na súa comparecencia ante os medios a necesidade de recordar que aínda hai moita xente vulnerable, así como a importancia da Casa San Cibrán, na que actualmente hai acollidas unhas 8 persoas das 14 prazas dispoñibles.